que es moi boa cociñeira, pero moi boa. Que Bueno. faz un cocido que non hai na Coruña que faga o cocido como a ti. Bueno. A mí dixeron, Eso exageraron un poquito. Pero falo... Exageraron un poquito, porque me quieren mucho y me dicen eso, pero la verdad, cocino bien porque yo he tenido un bar durante 20 años y hacía todo, las tapas y todo, y cociné mucho. Moito Mucho. e ben. Y sí que Pero me gusta. aparte de cociñar moito e ben, tamén faz outras cousas. Supoño que che Bueno. gustará facer outras cousas na vida, ou só estás na cociña, non? Ay, sí, Que yo hago fas? de todo. Que faz? De todo que? De todo que? En la casa todo. Leo, miro la tele, miro todo, la tele, o sea, de todo. Es que no... Lo que me dejé un poquito es de salir mucho a la calle. Mal Claro, feito. meteste moito porque na me casa. encontraba tan sola, yo decía, ¿dónde voy sola? A Claro. tomar un café, me aburro. Entonces, Dabaches aquel, mira. fue lo que me quedó, me dejó en casa todo este tiempo, que yo no... Claro, porque as fillas moi ben, a familia moi ben, pero están a súa vida, non hai tempo para... Claro. Queres a ir e non tes con que. Tienen que trabajar. Mira Y unha non cousa, van a as túas poder fillas estar. teñen que traballar, pero teñenche tanto cariño a ti, desde que empezamos a entrevista non hai moito tempo, repites as fillas. Como se chaman as túas fillas? Pues una Natalia y otra Silvia. Damos un forte aplauso a Silvia e a Natalia, por favor. Hola, Que tal? Benvidas. Hola, que tal? Benvidas. Benvidas. Desde logo, en primeiro lugar, queremos vos dar as grazas por estar hoxe aquí neste plató. Levamos 4 días de programa e para nós é moi importante que a xente entenda a filosofía deste programa e tervos a vos aquí apoiando a vosa nai, que se está emocionando. Dadelles un abrazo, por favor, que se está emocionando. Queríamos saber, Silvia, que foi o que pensaches cando túa nai vos chamou ou foi a vosa casa e vos dixo eu quero ir en compañía de Loli porque necesito sair do que nos está describindo, desa soidade. Quero atopar un compañeiro de vida. Pois o primeiro que pensei foi se ten que buscar unha parella nalgún sitio que mellor que en compañía de Loli. Ademais é que ela sempre foi moi aberta con nós e moi comprensiva. Entón era o noso momento de devolverlle esa comprensión. Ela está soa, como di, vale, nos ten a nós, pero nos ao final da noite dormimos con as nosas parellas e ela está soa. Entón, como a queremos tanto, queremos que sexa feliz, que mellor que unha persoa que sea tan boa como é ela. Porque ademais sempre lle dicimos o mesmo. Se algún día ti te miraras como te miramos os demais, arrasarías. Pero ese é o problema. Claro, porque ela incluso decía que non fun cariñosa cas miñas fillas. Non se nota porque estades aquí as dúas con un apoio, cunha cara de cariño cara a vosa nai. Pero que era normal, porque ela traballaba, é que non podía, non tiña tempo para facer esas cousas, pero para nós sempre nos demostrou cariño, é que non podemos decir nada malo. Para a xente, a eses homes que agora mesmo nos estean escoitando, vendo na casa e queiran marcar o noso número de teléfono, que o temos aquí xa na pantalla. Natalia, que lle dirías de túa nai? A ver, todo o que che poda contar é pouco. É unha muller extraordinaria, por onde pasa ten carisma, estivo vivindo fora e a queren, está na Coruña e a queren, é cariñosa e traballadora, eso de que non nos deu cariño se refire a non darnos besos. Claro. Porque despois é que non nos faltou absolutamente de nada. Unha persoa que nos comprende, como non íbamos a estar con ela, se dá igual o que fagamos, a miña irmá máis eu, ela sempre aproba os nosos actos. Non facemos daño a ninguén, por suposto, pero ela sempre está con nós e nos apoia coas decisións que tomamos, pois nós tamén con ela, sen dúbida. E sabemos o ben que falades da vosa nai, como boas fillas que sodes, pero no medio do noso público, ali na bancada, tamén temos o xenro de Flora e a súa neta. Témolos por aí. Como son os nomes? Juanán, pode ser? Sí. Que tal? Boa tarde. E a neta, como se chama? Paula. Paula. Que nos contades da vosa aboa, Paula, e da túa sogra? Como é? Como a describides? Bueno, pues es un cielo. Un cielo. Es un cielo. Lo que pasa es que es una mujer con unas ganas de vida tremenda, pero que no tiene la oportunidad. Entonces hay que dársela. Hay que dársela
a que comparta con alguien el tiempo que le queda. Y es salada, ¿eh? Es graciosa, se la puede llevar, es una buena compañera. Yo me la llevo con Silvia y nos lo pasamos bien, pero mejor en pareja. Que venga otro, que se venga con nosotros. Y... Atención Qué nas bonito. casas, os Sí. posibles candidatos a coller ese teléfono e facer esa chamada, quen está falando é o xenro de Flora. Que un Sí. xenro diga eso da súa sogra, que bonito, non? E Sí. como aboa, como é? Paula. Como aboa, pois a verdade é que non podo pedir máis porque, como ben dicía tanto a miña nai como a miña madrina, podes falar con ela do que sexa, ela sempre te vai aceptar, nunca vai xuzgar, podes falar con ela do que sexa, o tema que menos penses que igual podes falar con unha boa, pois tío, podes falar con ela, é dicharachera, ela vai, ela ven, o sea, é a mellor acompañante que alguén podría ter. Que bonito. Paula, Paula, iba a preguntarche, gustaríache entón que tu aboa refixese a súa vida, atopase unha compañía que axudase a ser moito máis feliz? Que lle dirías a eses homes que están na casa agora mesmo e que teñen dúbidas en levantar ou non o teléfono? Que non teñan ningunha, que o van a pasar ben, que van ser queridos tanto por ela como por nós, pois non sei, non sei. É a emoción dunha neta, tamén, e o cariño, claro que sí. Pois moitísimas grazas por acompañarnos, moitas grazas por ese apoio a Flora, que está aquí toda emocionada connosco e ainda queda moita tarde por diante. Gratiñas. Gracias tamén a Silvia e a Natalia. Eu creo que un abrazo de apoio, eu xa sei que pido moito, pero que a vexo tan nerviosa ela, agora mesmo, tan emocionada, que bonito, eu público, que bonito. Se pode decir algo. Por suposto, Natalia, Nada, sí, sí. simplemente... Que ben arroupada, que ben arroupada sí. estás, Flora.